Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días, benvidos unha vez máis a Sempre en Galicia. Este programa de este domingo 31 de maio termínase maio, empeza o mes de San Xoán. Temos un tempo moi frío. Está conmigo Fernando Novo. Que tal, Fernando? Bos días, Toni. Bueno, moito frío, non? Moito frío, 11 grados de temperatura hoxe. Mira ti, a temperatura será máis baixa, dice o termómetro, que onte, o sea que abríguense, amigos. En Galicia, 24 grados, un pouquiño nublado, pero bueno, dá gusto xa, 24 son 24. Bueno, vamos ter moitas novedades hoxe, verdad, Fernando? Porque tenemos un audio de Francis, tenemos outro audio de outro... Bueno, en fin, de Xosé María Monterroso. De Xosé María Monterroso, e tenemos tamén a entrevista de todos os días. Pero, como sempre, empezamos con esta ruada de Rubillón por aquella. Según o Instituto Galego de Estadística, Galicia encadea aumento da súa poboación dende fai 10 anos. Crecemento, amigos, que se explica pola chegada de xente estranxeira que polo regular máis xoven que os galegos que se marchan. Pero, ademais, estas persoas están en primeira línea de traballo e sostendo servicios que non desempeñan os galegos, por exemplo, no campo, nas granxas gandeiras ou na pesca. Pero tamén aportan diversidade cultural que axuda a enriquecer a nosa cultura. Só basta estar atentos en minutos a nosa entrevista de hoxe co profesor Alberto Pombo para ratificar os nosos comentarios de hoxe. Sin embargo, os que chegan a Galicia, polo seu perfil formativo e a súa inserción laboral, concéntrase no emprego con salarios modestos e moi escasas posibilidades de promocionar. Por iso pensamos que Galicia non está atraendo talentos, senón cubrindo vacíos do seu mercado laboral. Inda así, ese rexuvecimento é moi valioso para Galicia, pero en paralelo, a emigración de galegos xóvenes continúa marcada pola salida de xente nova, con estudios superiores, porque non encontran oportunidades acorde á súa formación, nin, claro, salarios competitivos. A marcha de persoas ben formadas
supón unha perda difícil de compensar, porque Galicia invirte moito na súa educación, pero o retorno de esa inversión materialízase en outros países, en outras ciudades, que lle ofrecen estabilidade, mellores salarios e empregos de longo recorrido. O caso é que a falta de emprego cualificado e salarios dignos empuxa a moitos xóvenes á emigración. E esa perda de capital humano limita a capacidade que ten a nosa terra para innovar, para modernizar o chamado texido productivo, que sigue tendo postos de baixa cualificación. A reflexión que podemos facernos de todo isto é clara. Galicia rexuvenece porque a inmigración aporta savia nova, pero iso non compensa a perda de tanto talento xoven que busca futuro máis alá das nosas fronteiras. A emigración cualificada non é a causa do problema, senón o síntoma de un modelo económico que non é capaz de reter a esa xuventude que debería ser a que liderará mañán a nosa Galicia nova, xa que concentra as posibilidades biolóxicas e intelectuales de unha sociedade e no seu seno están os futuros gobernantes, pero tamén os emprendedores do mañán. Amigos, o desafío está en convertir a Galicia en un lugar donde non só se nazca, senón tamén donde valga a pena vivir e valga a pena tamén quedarse. Venderonlle os bois, venderonlle as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderonlle o carro e as leiras que tiña, deixaron o soio ca roupa vestida. María, eu son mozo, pedir non me dado. Eu vou polo mundo pra ver de ganalo. Galicia, Galicia está Habana me vou. Adiós, adiós, prendas do meu corazón. Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes, aquel que non veu nunca máis ca propia ignorancia o consome. Ánimo, ánimo, a quen se muda Dios lo axuda. E aunque ora vamos de Galicia lonxe, veresdes que tornemos o que medran os roubes. E aunque ora vamos de Galicia lonxe, veresdes que tornemos o que medran os roubes. Ánimo, compañeiros, toda a terra e dos homes. Mañán é o día grande, o mar, amigos. Mañán Deus nos acoche no sembrante alegría, no corazón o esforzo e
e a campana armoniosa da esperanza lonxe tocando a morto. Este vai sei aquel vai sei e todos se van. Galicia ai, sin homes quedas que te poidan traballar. Tes en cambio orfos e orfas e campos de soidade. E nais que non teñen fillos e fillos que non ten pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortais. Viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, ortesis y férulas, miembros superiores e inferiores. Bergantiños, con técnicos especializados, atendiendo en Chaná y Joaquín de Salterain. Teléfono 24 00 27 39. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, os premios Galicia Cultura 2025 foron entregados en abril polo presidente da Xunta de Galicia no mosteiro, no bonito, no fervoso mosteiro de San Esteban de Ribas de Sil. Este galardón recoñece a excelencia e o impacto de creadores das institucións na comunidade galega. Sempre en Galicia, como vostedes saben, recibiu o premio Proxecto Exterior. Pero na categoría de lingua, o premio otorgóuselle á campaña Aquí tamén se fala. Este proxecto xa conta con máis de 300 centros en todo o país. Todo comenzou nas aulas de un instituto, do Instituto Rafael Dieste da Coruña, Rafael Dieste, que persoaxe, nas aulas do profesor de galego Alberto Pombo. Vamos hasta a Coruña, porque temos no teléfono a Alberto Pombo, que é un licenciado en Filoloxía Galega, doutor en Estudios Lingüísticos, ademais de profesor e director do Instituto Rafael Dieste da cidade da Coruña. Alberto, moi bons días dende Montevideo. Moi bo día, prezados amigos, moi feliz de poder compartir unhas palabriñas aí con vos. Sabedes que sodes aquí, eu creo que a nivel mundial a referencia da radio dos inmigrantes e desde logo unha das referencias da radio galega no exterior. Obrigado de novo por contardes comigo. Alberto, como nace esa campaña Aquí tamén se fala?
Pois nace da ilusión e nace dentro dunhas aulas na que estábamos a falar sobre as irmandades da fala e como a Coruña foi algo así como unha capital histórica do galeguismo, e os rapaces falaban de que se cadra se perdera esa visión desa Coruña pois tan a prol da lingua galega. Entón era o momento de poñernos mans á obra e comezamos con algo moi sinxelo, unha campañiña que era que os rapaces ian ir espazo por espazo, comercio por comercio, deixando un cartaz que puña aquí tamén se fala galego. Iso rapidamente, en moi poucos días, chegaron a ocupar 500 espazos da cidade e a prensa comezou a interesarse por iso, outros institutos. Rapidamente se estendeu e máis de 25.000 mozos e mozas de toda Galiza foron facendo iso sobre os seus espazos, visibilizando que en cada comercio pois a lingua galega era unha cuestión natural e visible. E a partir de aí, con, digamos, ese crecimento, comezamos a desenvolver accións cada vez maiores. Por exemplo, e digo con vehemencia e orgullo e non con falta de humildade, senón que penso que estou falando dos meus propios alumnos, o único festival profesional de música que se organiza en Europa feito activamente pola mocidade, xa digo, non é un concerto de fin de curso, é un festival que se fai fora do centro, fan os nosos rapaces, ou agora mesmo están a liderar a campaña de galeguización dos clubes galegos. Celta, Deportivo, de Racing de Ferrol, Lugo, Obradoiro, Breogán, están participando de todo isto. E xunto con iso, e tamén con algunha figura internacional pois de América Latina, como pode ser o actor Viggo Mortensen, fixemos unha serie de vídeos de apoio á campaña con referentes internacionais, James Rhodes ou Amaya, unha cantante moi coñecida, Fermín Muguruza e tantos outros. E entón a campaña foi gañando viralidade desde un traballo profesional que lidera a mocidade estudantil galega. Sí, contábame precisamente a cantante SES a boa labora que estades a facer con todo eso, pero sin embargo dar a impresión, Alberto, de que cando empezou todo eso non estabas moi convencido do éxito, non? Que como pensando, son declaracións túas a Voz de Galicia, de que nunca pensabas que iba a abrirse ese forte, que ibas a ter tanto éxito. A ver, eu sí que confiaba moito no éxito da mocidade. O que sí que nos pillou por sorpresa foi pois ese vídeo que falaba de Viggo Mortensen, de repente tivo un impacto con dimensión internacional e xerou noticias alrededor do mundo inteiro pola propia fama que ten o autor. Noticias, xa digo, non son a Galiza ou no Estado español, sino mesmo noticias en Latinoamérica que decían que pois un personaxe del Señor de los Anillos falaba galego. Esa parte sorprendeunos, non sabíamos tanto, máis de que a campaña ia acabar tendo unha dimensión grande que se ia ir estendendo, sí que digamos que confiamos moito na labor da mocidade. Digo de outra maneira, nós temos unha campaña en andamento que é que o Deportivo sexa da Coruña, que poña o topónimo en galego. Moita xente decía que era algo moi grande, que en 120 anos nunca se fixera, a pesar de que haber iniciativas previas. Eu, por exemplo, en todas as declaracións manifestei que non tiña ninguna dúbida que se ia facer, e a prova é que o día 17 de xuño vaise facer un referendo para que os socios do Deportivo voten, e temos seguro que vai gañar. Pero por que estaba tan seguro? E a pesar das iniciativas previas, porque son adolescentes e están movidos pola paixón, pola ilusión. Entón, nós confiamos moito no traballo de todos e todas elas. Alberto, podría darse un acercamento máis grande entre o que vos facedes e o Patronato da Cultura Galega de Montevideo, porque estades na mesma liña, non? Intentando achegar a xente que fale galego, que o mismo Luis Ogane deixou feito un cuadro no noso patronato que con unha lingua grande que dicía aquí falamos galego. Claro, pois fíxate que claro que sí, e ademais isto a vos gustar sabelo. O Instituto Rafael Díaz é un instituto urbano da cidade da Coruña que cando a xente está fora, pois como ve perto o Estadio Riazor e a praia, pode pensar isto é o centro da Coruña, mas o certo é que non, que xa é periferia, despois xa comeza o polígono, nos vemos a veces vacas desde o propio instituto a pesar de estar na cidade. Pero dicía que vos ia gustar que o 70% do noso alumnado é de orixe migrante e polo tanto traduzo de outra maneira. Hoxe a campaña de eliminación da lingua galega, que é a maior da historia exercido nunca pola mocidade, está representada por rapaces que naceron en Uruguai, en Venezuela, na Argentina, en Xapón, en Senegal, en Marrocos, etc. 7 de cada 10 dos nosos alumnos coñecen a experiencia de emigración que tantos dos vosos ouvintes tamén coñecen. E como reciben, Alberto, esa idea de intentar do que estades facendo? Os rapaces que chegan, por exemplo, como ti dices, de Uruguai, de Argentina, de Ecuador, de toda África,
Como reciben esa idea túa? Pois fíxate, con moita ilusión e por unha razón, porque nós traballamos con unha idea forza, unha idea motor, que é que o galego ten que ter espazos de prestixio. E sabedes que aquí, pois o español ocupa un espazo moi forte, falo no consumo de cine, no consumo de música, no consumo de moitos produtos, non que pode consumir a rapazada. Esa foi, por exemplo, a razón pola que decidimos facer un festival de música ao que asiste máis de 5.000 persoas e que non fose, como decía, no instituto, senón para toda a cidade. Ou esa foi a idea que nos fixo que a campaña rachaxe os muros do instituto e se convertise nunha cuestión social, ou que fósemos a petar nas portas dos grandes clubs, ou que teñamos tanta presenza en medios procurada. Entón os rapaces, cando chegan, para a miña alegría e para a miña fortuna, nos pasamos de ter un único rapaz galego falante, refírome como primeira lingua no instituto, a haber unha suba en 2 anos dun 3.500%. Hoxe chegan os rapaces de fora e xa preguntan que hai que facer para formar parte da campaña. Aquí tamén se fala, porque é moi lúdica, está moi ligada á festa, á oportunidade, o que decía, eses espazos de prestixio, e temos moita sorte de eses rapaces veñen ademais sen ningún estereotipo respecto da lingua galega. Son rapaces que chegan a Galiza cas súas familias e co que queren é sumar máis un capítulo á súa historia, non é dicir que o galego pase a ser parte deles, que se integre na cultura. Entón a campaña, como digo, moi feliz, moi apoiada e moi saudada tamén polos propios alumnos e polas súas familias. Claro. Alberto, hai certa alarma no mundo rural. Cando estuve aí en abril, eu son de Sofán, Carballo, cando estuve aí fun á miña aldea e vin como as nais, en fin, os pais dos nenos lle falaban en castelán, cando eu de pequeno nunca ia falar en castelán, que parece que hai unha alarma en eso? Claro, fíxate, nos últimos anos, falo dos últimos 2 anos, revelouse un dato que foi asustador, que é que por primeira vez en toda a historia o galego xa non é a lingua mayoritaria en Galiza. É verdade que é casi un 50-50, hai un desfase dun 49% que fala galego maioritariamente e un 51% que fala castelán. Mais o problema é que ese número ven avanzando cada vez máis forte nos últimos anos. Por iso se fai tan urxente unha campaña que cree eses espazos de prestixio para a mocidade, o que retrata, se eu son prácticamente veciño teu, eu son de Loureda, en Arteixo, que é moi pertiño de Carballo, como sabes. Sí, sí. Eu xa fun vendo como a xente, digamos, da miña aldea, os rapaces ían falando cada vez máis español, ou sendo educados máis en español ou en castelán. Trátase de darlle naturalidade á lingua galega, e aí, e nós vémoslo así, a emigración, lonxe do que algunha xente pretende vender, para nós é unha oportunidade, polo que dicía, porque son rapaces que veñen aquí para integrarse, non veñen de vacacións, veñen... mirade, hai unha frase que me dixo unha alumna que naceu en Venezuela que a mí me encantou. Unha anécdota moi breve. Eu estaba dando as aulas e eu comentei aos meus alumnos: temos aquí a Julián que acaba de chegar, a mí non me costaría nada falarlle en castelán para facilitarlle as cousas, que opinades? E os rapaces da clase dixeron: claro, eu creo que sería moito mellor pola túa parte integral en castelán. Pero eu tive a fortuna de preguntarlle a rapaz: e ti que opinas de todo isto, Julián? Que, como digo, unha rapaza venezolana. E dixo: non, a miña única maneira de ser de aquí é que deixedes de tratarme como que son de fora e me teñades que dar características especiais. E eu creo que foi revelador para ela, para os seus compañeiros, para o profesorado, e esa é a idea. O galego é a parte que os convirte en plenamente habitantes desta terra. Pasan a dominar o código, pasan a deixar de ser percibidos como que teñen un menos, unha eiva respecto do resto dos galegos. E xa digo, para nós é unha alegría e unha felicidade de poder contar con ese alumnado que coñece unha experiencia tan dramática, claro, como a da migración. Alberto, non hai unha especie de, digamos, de responsabilidade, ou, vámoslo decir de outra maneira, unha especie de misión ou culpa por parte do profesorado de enseñar, de meter máis a lingua dentro da infancia? Mira, non é do profesorado, hai un problema de estrutura política. É dicir, tamén, isto. Claro, traduzo isto. Vos sabedes que hoxe en día está prohibido, ollo que vou dicir, prohibido dar determinadas materias en galego, sobre todo as da rama científico. Está prohibido dar matemáticas en galego, está prohibido dar física e química en galego. Entón, claro, digamos que é necesaria unha reforma estrutural na que se permita unha maior presenza do galego. A Carta Europea das Linguas Minorizadas di que en situacións como a nosa o galego debía de ser a lingua de uso habitual dentro do ensino. Mais hai profesores que se ven na obriga de desafiar día a día o que é no fondo unha lei. Claro. Entón, ollo, porque, digamos, hai un problema estrutural forte que necesita dun cambio por parte das autoridades políticas de todo tipo que fagan un cambio real para que o ensino sexa cada vez máis galego.
Alberto, teño outra pregunta para facerche. Unha carballesa, Mariña Lema, ven de recibir o premio Rosalía de Castro. Polo seu tamén un proxecto, Vitamina G. Como ves eso? Coincidides en algo? Coincidimos en tanto como que fomos nós, aquí tamén se fala, que na propuxo para o premio. Imagínate. Que ben, e nós, como aquí tamén se fala, fomos moitas veces a darlle formación aos seus alumnos, a axudar no posible, e fai, sen dúbida, unha labor moi necesaria, que é nas camadas máis novas da poboación, porque ela é mestra de primaria, facer do galego algo vivo, algo moderno, algo que encaixe co seu alumnado, algo que ela conecta moi ben coa música e coa tradición, ensínalles obradoiros de todo tipo. Entón, sí, desde logo, nós moi felices de que teña recibido o premio, e por esa razón, xa digo, fomos nós quen lles presentou a candidatura a Mariña Lema. Como te apoia o profesorado do instituto, Alberto? Pois mira, a verdade é que eu primeiro debo, e xa que mo permite, se me brindas así, facerlle un recoñecemento a Mónica Reixía, que é de Malpica de Bergantiños, e Arcadio González, que é un profesor de Ourense, que son quen lideran este proxecto de Aquí tamén se fala xunto comigo desde hai xa 3 anos. Son amigos meus, mas son xente que eu coñecín traballando, coñecín na docencia, e hoxe en día somos o equipo directivo do Rafael Dieste porque o resto dos nosos compañeiros nos animaron a presentarnos e a facérmolo así. Entón, este proxecto vai adiante porque xa encontra o apoio dentro da casa de todo o profesorado do Rafael Dieste e de tanto profesorado galego como ben dixeches, non? Que se estendeu por máis de 300 centros de ensino, que é fácil decilo, pero xa digo, son máis de 25.000 mozos e mozas do todo o país. Entón foi moi saudado, e tamén eses premios que decías ao principio que fomos gañando, pois tamén nos permitiron facer melloras, non? Dentro do centro, comprar materiais pois para poder ir facéndonos vídeos profesionais ou recollas de música. Xa sabes que nos gravamos a bandas como, non sei, The Rapans ou Amancio Prada, Grande Amore ou Xoan Rubia. É dicir, temos esa pequena dualidade en que os rapaces coñezan tanto as bandas históricas que construíron a música en galega a partir do ano 68, como as que están construindo xa bandas sonoras de tantas rapazas. Bueno, estades candidatos ao premio docente referentes, non? Sí, pois mira que sorte, é un premio que se entrega a Fundación Ibercaja para todos os docentes do Estado español, e creo que se presentaron 500 candidaturas e a nosa está no top 25. Saberemos en breve se temos a fortuna, e desde logo será unha inxección económica importante. Aí, se me permites, gustaríame decir unha cousa, que é que o premio entregase a nivel individual, entreganmo a min, e eu non creo no caso de gañalo, insisto, non creo nas individualidades. Como digo, este é un proxecto 100% colectivo. Entón, no caso de que nos teñamos a fortuna de resultarmos gañadores, eu xa manifestei, e aproveito para facelo aquí tamén, que ese diñeiro será entregado íntegramente ao instituto, porque non é un proxecto que lidere, un proxecto que lideramos varios profesores que tivemos a sorte de coñecerte e de parabenizarte por aquel discurso tan bonito que fixeches cando nos entregaron a ambos o Premio da Cultura Galega. Viches que eu ia acompañado con outros dous compañeiros, con Mónica e con Arcadio. Bueno, Alberto, un compañeiro do patronato de aquí de Sempre en Galicia quere facerche unha pregunta. Bos días, Estaré Ramón. encantado, aquí estou. Bos días, Ramón. Unha pregunta. Ti pensas que o poder político e social ten que facer unha exhortación en prol do idioma galego? Sen dúbida, nós necesitamos referentes antes de máis, e para que iso naza ten que haber unha serie de estruturas, sexa na televisión pública galega, sexa nos medios de comunicación, sexa nas redes sociais, mesmo sexa, vou poñer un exemplo moi simple, hai un rapaz que se chama Iago Gordillo, que é especialista pois nas redes sociais, medios de comunicación, etc. E ele explicaba que hoxe en día TikTok ou outras ferramentas que poden utilizar os rapaces, cando ti consumes un vídeo en galego, o normal é que non che ofreza outro vídeo en galego, pois para modificar esas estruturas, por poñer un exemplo, necesitanse políticas activas. Pero poño outro exemplo, nós moi perto do noso instituto tiñamos unhas salas de cine que fecharon recentemente. Nesas salas de cine, unha vez, 2 veces ao ano había un filme en galego, cando hai outras realidades do Estado español que tamén teñen 2 linguas como a nós, onde por lei ten que haber filmes en galego todo o ano, todas as semanas, cunha porcentaxe na carteleira. É dicir, son necesarias, respondendo ao que me dis, medidas estruturais, que son medidas políticas. Claro. Alberto, que che parece o noso traballo aquí dende Montevideo?
Pois mira, eu só podo aplaudirvos, transmitímbolo en persoa cando tiven a inmensa fortuna de vos coñecer. A labor que facedes é unha cousa extraordinaria. Eu creo que vos contei que xusto nas semanas previas á vosa chegada a Galiza eu estaba falando desa labor da proxección do galego no estranxeiro. Sodes pedra angular, é máis que necesario nomearvos e desde logo tedes, eu creo que todo o recoñecimento da sociedade galega, formades parte do programa de ensino xa sabedes, eu son profesor de galego, sí. Nas iniciativas que se falan a nivel mundial sempre se vos cita, e xa que teño oportunidade facelo público novamente. Parabéns e parabéns. Alberto Pombo, licenciado en Filoloxía, director do Instituto Rafael Díaz de Coruña, moitísimas gracias. Non será a última vez que falemos contigo. Esperamos que algún día poidas achegarte ao Patronato da Cultura Galega e a estes micrófonos de sempre en Galicia. Moitas gracias, Alberto. Moitas grazas a vos. Deixaron o neno de aprender a andar, deixaron que o peixe puidera nadar, e legalizaron que o trono tronare, que o neno galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Xa poden na fonte a auga nacer, poden no campeiro a erva medrar, e legalizaron que a flor florece, que o neno galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Deixaron que a lúa na noite filara, e legalizaron mareas no mare, e con un decreto os ministros mandaron os nenos galego falare. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Quedou esa testa moi ben descansada, por 200 anos oíndo unha fala, ensino un galego para os nenos que o falan, era o decreto que facía falla. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Amigos, vamos cas novas que nos chegan dende Galicia. Vamos a empezar por esta, Fernando, porque o xornalista, escritor e pintor e amigo Jaime Clara inaugurou en Santiago de Compostela a exposición España e Uruguai, cartografía afectiva. Contánoslo. A mostra do periodista, escritor e caricaturista reúne caricaturas e referencias culturais que exploran os vínculos históricos, emocionais e migratorios entre España e Uruguai. Na publicación que fixo en Facebook, Jaime agradeceu ao Patronato da Cultura Galega, a Elvira Domínguez, delegada da Xunta de Galicia en Uruguai, e a Antonio Rodríguez Miranda, secretario xeral de Migración da Xunta. E tamén a ti, sodes amigos, non? Sí, somos amigos hace moito tempo. Moi ben, bueno, outra noticia. O premio Josefa Bonenburger vai para Yolanda Prezado. O Pleno da Unidade da Muller e da Ciencia da Xunta de Galicia anunciou este 28 de maio o fallo do Premio María Josefa Bonenburger 2026. Este premio recoñece anualmente as trayectorias de mulleres científicas do noso país. Yolanda Prezado, doutora en física pola Universidade de Santiago de Compostela, foi seleccionada polo seu labor de investigación no eido de radioterapia. Bueno, outra vez máis temos que non solo temos mulleres que hacen literatura, tamén claro, científicas. Claro que sí. Outra vez temos que falar de Tanxugueiras, porque estuvo nos premios de Academia de Música de España, verdad? O trío subiu o escenario para recoller o galardón a mellor canción en galego asturián polo tema As que nunca cantaron. Dedicaronlle o premio directamente ás pandereteiras, ás informantes e ás mulleres que a mantiveron a cultura viva. Na noite desta gala tamén houbo un momento para que as tanxugueiras subisen ao escenario, esta vez para cantar
o tema galego gañador. Moi ben. A Real Academia Galega salientou a actualidade de Begoña Camaño. O legado de Begoña Camaño foi brillante e seductor no literario, desafiante no intelectual e no ético, e sempre falado e escrito en galego. Claro. O presidente da Real Academia Galega fixo unha solemne exhortación ao presidente da Xunta de Galicia, don Antonio Rueda, para que impulse o diálogo político e social en prol do idioma galego. Que bárbaro, ben. A Deputación da Coruña daba a conocer, ou dou a conocer este 29 de maio, o fallo dos 27 premios Rosalía de Castro da Lingua. Justamente do que falaba con Ramón. Alberto, ¿no? Sí. O investigador e divulgador Carlos Callón, o grupo musical Agramola, Gominola e o proxecto Vitamina G, que foi a que ganou? Foi a que ganou, exactamente. Foron as propostas recoñecidas nesta oportunidade. Os premios galardoan as persoas, entidades e iniciativas comprometidas coa promoción social do galego e co seu futuro, especialmente entre a infancia e a mocidade. Bueno, e tendo no estudio a Fernando Novo, non podemos deixar de falar de fútbol. Como sempre, temos boas noticias. En este caso, do Celta de Vigo, que clasificou para a Europa League con un xogador uruguayo, que é Matías Vecino. Tamén temos que dicir que 2 xogadores do Celta estarán na selección española, Borja Iglesias e Xavi Rodríguez. E por outra banda, o Deportivo A Coruña conclúe unha moi boa tempada ascendendo a primeira división do fútbol da Liga Española. Hoxe xoga a tarde co Deportivo Las Palmas e se gaña clasificará primeiro na Liga de Segunda División. Que ben, non? Bueno, temos un audio que nos envía Xosé María Monterroso desde A Coruña. A ver que di. Bos días Montevideo, bos días Patronato, bos días sempre en Galicia. Aquí estamos na cidade da Coruña, xa no remate da nosa viaxe. Estamos na compaña dun amigo da casa, de José María Monterroso, que nos fixo un free tour pola cidade. E coa vantaxe de que non hai que poñer nada na gorra, é todo de balde. Aquí Monterroso vai facer un saúdo para todos os amigos e os socios do patronato e para todos os ointes da nosa audición. Hola, que tal? Desde outro lado do Atlántico teño que empezar rectificando a amiga Francis que non foi de balde a turné, porque me convidaron a unha grande comida pantagruélica que incluía chipiróns, pulpo ou polvo, e máis todo o que lle colga, pimentos de padrón, así que costoulles abondo a miña guía pola cidade. Bueno, eu encantado primeiro de ver aos amigos, segundo de que veñan do Uruguai, terceiro de que sexan galegos e cuarto que sempre gostei de mostrar a miña cidade a xente que ven de fora. Así que todo con un tempo espléndido, xa deixándose ver a primavera e o verán, esperando poder chegar alá en novembro, que é a miña maior ilusión. Así que mando un bico e unha aperta para todos os ointes de Sempre en Galiza, para Toni, para Ana, para a xente do patronato, que sexades moi felices e que sigades facendo patria. Grazas. Bueno, gracias a vos, gracias tamén a nosa compañeira Francis, que non engorde moito, que non engorde moito con tanta comida, con tanto marisco. Grupo de viaxe que anda pola ría de Pontevedra, disfrutando, bailando, paseando, pasando o bomba, vamos, en unha palabra. Nós tamén non vamos pasar bomba, porque aquí está o grupo que empallou co Que Chova. Deixa chovere, xorballa deixa orballare, que o ben sei das abrijadas onde me ir a abrijar. Se queres que saia a lúa,
fecha os ollos, meu amore, que mentre los desabertos a lúa pensa que hai sol. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, cacho, máis que non mexen, non mexen, non mexen, máis que non mexen por riba de nós. Non te troco, meu amore, pola prata da lúa, nin polo ouro do sol. Que o sol prende nunha liña, as estrelas nun cordome, lúa con fío de seda, a ti no meu corazón. Pero que chova, que chova, que chova, pero que chova, que chova, que chova, que non mexen, non mexen, non mexen, mas que non mexen por riba de nós. Bueno, vamos agora a facer un recorrido pola colectividade española. Temos programa Reencontros con Galicia 2026 para viaxar a Galicia, dirixido a inmigrantes galegos maiores de 65 anos que non teñan participado no programa desde o 2017. Hai outro programa máis, verdad? Si, temos programa Retorna Cualifica o Prego 2026 para quen teña entre 18 e 55 anos, galegos ou descendentes con cidadanía española e vínculo familiar con Galicia. Ofrece o pasaxe, axuda económica e contrato de traballo, e o prazo é ata fins de xuño. Fernando, comentabasme antes fora de micrófono que sobre o editorial eses videos e eses cartos que manda a Xunta, como eu conto? Sí, o outro día estivo la señora Domínguez, a presidenta da Xunta, Elvira Domínguez, estivo no patronato e falou justamente de esta noticia. Ofrece o pasaxe, ten unha axuda económica, uns 1.400 euros ao principio, contrato de traballo e axudan para o alquiler dun apartamento de unha casa para poder vir con a familia, si ten familia ou algo máis pequeniño, ¿no? Un apartamento. Pero teñen que ser españoles ou pode ser calquera? No, ten que tener, como dice aquí, ten que ser a nacionalidade española, ¿verdad? Galegos ou descendentes con ciudadanía española. O sea, ten que tener o pasaporte español. Bueno, contame agora do patronato, Fernando. Temos unha pequeña noticia tamén de novas da colectividade, que é que finalmente as compañeiras socias do Patronato da Cultura Galega e tamén socias de outras institucións galegas participarán das escolas abertas. E elas son Analía Fontán, profesora de baile criollo, o fará por baile galego representando a alma gallega. Micaela Cliucas Tacende vai polo patronato e polo curso de pandeireita,
é María Eugenia Martínez, máis coñecida por Maru, por percusión, representando a Valle Miñor. Bueno, pues que teñan moito éxito, importante que vayan, porque así hai unha especie de cíngulo umbilical entre unhas e outras, non? Entre Uruguai e Galicia. Contame agora do patronato, que máis hai? Temos o aniversario, o aniversario, lunch aniversario, que será o próximo 27 de xuño, faltan poquinhos días para este acontecimiento, e celebramos os 62 anos de vida. Os tickets están á venta, e le pedimoslle aos socios que reservaron que por favor se comuniquen con a nosa secretaria en la calle Rondó 1421 o por teléfono, para que la reserva máis poder confirmar que ten a reserva para o día 27 con suficiente tempo para poder entonces nos liquidar a situación de la confitería, porque claro. Entre las cosas que tenemos que ver es a cantas persoas van a ir ao festejo. Bueno, é así, ¿no? Temos un saludiño tamén desde outra chamada de audio por a nosa compañeira, que está justamente nese estupendo lugar que é o Refuxio de Verdes. Vamos, está co grupo de viaxe, por suposto, e mándanos este audio. Xa de camiño para a cidade da Coruña, saindo de Santiago de Compostela, na Costa da Morte pasamos pola cidade de Malpica. Malpica, o lugar de nacemento da nosa secretaria Teresa. Ela está ali, neste momento, coa súa nai, e nós estivemos con ela. Mandou moitísimos saúdos para todos os socios e os amigos do patronato e para todos os ointes da audición. Despois, pasamos polo Refuxio de Verdes, que é unha paraxe dunha beleza increíble, incomparable. Sitúase, pois, na parroquia de Verdes, no concello de Coristanco, na provincia da Coruña. É un espazo natural dunha magnífica vegetación, moi verde. O río Anllóns forma varias fervenzas pequenas, outras non tan pequenas. Hai moitos sendeiros de terra e varias pontes de madeira por onde un pode pasear tranquilamente, rodeado das árbores, plantas, fentos, e hai varios muiños que, claro, xa non están en funcionamento, pero dotan a paisaxe dunha grandísima beleza. E, xustamente, ali a nosa compañeira Carmen Viqueira fíxonos un pequeno relato do que ela se lembra da súa xuventude e das tarefas do muiño. E imos escoitala. Escoitámoste, Carmen. Bueno, eu criei-me vindo ao muiño 2 días por semana. Traer o millo, moelo, o trigo tamén. Entonces, botábase nunha caneleta arriba e iba caendo, aí na roda iba caendo e iba moendo a roda dando alrededor e moendo o grano que caía todo por alrededor, que había como unha caixinha todo alrededor. A caixinha era de madeira, pero o muiño en realidad de pedra. Entonces todo alrededor iba caendo a fariña. E nos íbamos a recollendo para meter los sacos e levarla para casa a cabeza. A veces costa arriba, porque claro, eran todos los ríos, un río queda abaixo. Entonces costa arriba íbamos despois cargada na cabeza. Así que así foi a miña infancia hasta os 17 anos que comparto o lugar. Cargando os sacos coa fariña na cabeza. Como boa
galega. Como boa galega. Facía o pan de millo, a broa, e pos animales tamén. Imos observar como é a roda, que ten un buratiño ali, non? Sí, porque os anos non tiña que telo, pero bueno, abaixo hai unha... Xa non se usa. Sí. Moi ben, esta foi a explicación dunha muiñeira galega de verdade. Moitísimas grazas. Rematada a visita ao refuxio, sentámonos a tomar un refresco nun bar que hai ali xa moi preto da rúa de saída. Entón ali o grupo, dirixido por Manuela, cantou o estribillo dunha antiga cantiga que xustamente fai referencia ás tarefas do muiño, a esa época na que se ia moer o gran e a xente xuntábase ali no muiño e aproveitaban para falar, para cantar e para bailar mentres se moía. Unha noite no muiño, unha noite no muiño, unha noite non é nada. Unha semaniña enteira, eso sí que é muiñada. Eso sí que é muiñada, ai la lelo, ai la lalo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo, porque non digan teus pais que de amor este pretendo. Ao pasar pola tua porta levo presa e vou correndo. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente, e non che podo dicir o que o meu corazón sente. Dende aquí te estou mirando cara a cara, frente a frente. Bueno, amigos, vamos agora co corruncho galego de hoxe, que trata precisamente sobre ese galeguismo de pura cepa. Falábamos o domingo pasado de que o que dixera a profesora Noemí García en relación coa certas palabras que están en peligro de extinción. Quedamos en falar hoxe de cales eran algunhas desas palabras, e aquí vai. Contame, Fernando. Recordemos que Noemí García é profesora de lingua galega e literatura. Foi premiada no ano 2022 por levar adiante iniciativas dirixidas a poñer en valor a nosa lingua. Noemí di que a lingua galega é un tesouro lingüístico cheo de matices e sabedoría popular que non debe perderse. Por iso, está colleitando esas verbas que, de non usarse, poderían chegar a perderse. E recata 5 palabras en perigo de extinción que, se as usas, amosan que eres un galego de pura cepa. Cales son esas palabras, Fernando? Temos a primeira, cubillada. Define un comentario que vai de boca en boca, normalmente coa intención de criticar. É dicir, un chisme. A ver, que máis? Temos bebedela, o acto de beber bebidas alcohólicas en exceso. Exemplo, logo da festa notábaselle a bebedela que collera cos amigos. Bueno, despois hai outra como tarambaina.
é máis coñecida, tarambaina, tamén acá en Uruguai. Ajá. É alguén que actúa irresponsablemente. Exemplo, ese é un tarambaina e todo lle dá igual. Posiblemente esa palabra que se usa tamén en Uruguai Sí. veña precisamente de Galicia, ¿no? Tarambana. É posible, sí. Bueno, papo do dedo. Esta é unha forma de chamar a ese pedazo de dedo que temos na punta, do lado contrario á uña. Bueno, temos outra, cuartear o sol. Sí, significa comezar unha estación do ano. O de cuartear refire os cuartos en que se divide o ano as 4 estacións. Por exemplo, xa está a cuartear o sol de outono. Son expresións que gardan a esencia dunha Galicia que falaba con inxenio e amosaban unha maneira de observar o mundo. Preservalas e tamén manter a nosa identidade cultural, por suposto. Bueno, vamos a terminar a nosa audición hoxe con esta canción de Saraivas. Cholima, nosa cholima, cando amarela no monte, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arden besos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceire, como os galegos de raza, como os galegos de raza. Amigos, queremos dar un saludo con esta canción, queremos dar un saludo a María del Carmen Álvarez, a nosa nené, que nai de Toni, que cumple hoxe, Fernando, 85 anos, e vai a celebrar con unha gran festa na Unión. Sí, se celebrase con unha gran festa a cumpleanos de Nené. Aí participará o grupo folclórico galego O Son da Ruxidoira. Moi ben, pois saludamos tamén desde aquí. E saludamos tamén a Ana, que está un pouco enfermiña, pero que xa o domingo vai estar aquí con nós. Seguimos con esta canción. Temos que mandarlle bicos, agarimos a Ana e que se recupere pronto. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañán, como sempre, aquí Sempre en Galicia. Gracias, Carlos, pola túa colaboración técnica. Hasta domingo que ven. Chorima, nosa chorima, cando amarela no monte, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, ti en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Flor de toxo, flor da galeguidade, as raíces son hai alma, a chorima saudade, a chorima saudade. Chorima, nosa chorima, tan amarela no monte, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe, e en la flor dos galegos, los de onte, los de hoxe. Arden besos toxales, non te quixeches na casa, ergueita brava e ceire, como os galegos de raza, como os galegos de raza.
a nosa terra, abona a túa semente, Chori Matisi es nosa, Fuchelo e Séralo sempre, Fuchelo e Séralo sempre. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.